moi difícil. E os sindicatos non solamente temos experiencia coa mobilización, que é moita, en esta comarca é moita, senón que precisamente apostamos e fomos capaces de poñernos de acordo para elaborar un plan, o que chamamos plan de desenvolvemento integral das 3 comarcas, donde evidentemente se dice que hai que apostar. E aí non hai ningún tipo de duda que está Astano como soporte de calquer cuestión que se queira plantexar no aspecto de emprego, no aspecto de desenvolvemento industrial e tal, pero non vale engañarse, non vale decir que Astano xa está, que ten os millores profesionales, que ten as millores instalacións. En Astano se leva moitos anos sen facer nunha inversión. E hai xente que está a falar de Astano e nunca entrou ali, e non hai por que entrar, se pode conocer que tal. Non hai duda que ten 5 km de muelles, non hai dudas que ten unha superficie 1 millón de metros cuadrados, e todo iso é moi aproveitable. Nosotros o que decimos que, primeiro, o goberno ten que facer inversión pública, ten que apostar, ten que favorecer ese tipo de traballo, que ahora é inmediato, porque se está anunciando dentro de uns meses a actividade, se non se contratan, o problema en esta comarca vai a ser moi difícil. E termino, Zapatero, para os sindicatos tamén eu non vou defender a Zapatero. Zapatero se defende solo, é evidente, pero para nosotros tamén é unha oportunidade a nivel de que presida a Unión Europea de algúns plantexamentos e algúnas reformas que hai que plantexar na Unión Europea, nas que el algunha se comprometeu, nos que el mismo algunha se comprometeu. Eu conozco... Asociación Empresarial do Noroeste lle mandamos cartas a Almunia, a Joaquín Almunia Amán, pero, perdona, eu sei que estamos esperando a resposta. Eu espero, o das cartas está ben. Non, pero teño confianza de que efectivamente ainda faga algo. Pero eu quero unha cousa dos sindicatos que metiches aí un tema que é moi importante, o tema de unirse para defender o tema. Por que os sindicatos, sobre todo os maioritarios, por que non defendedes ou axudades, por que non vos xuntades, non apoiades o tema de a renegociación do levantamento do veto? Por que? Pero quen dice que non está? Nos vamos a meter en un debate... No, porque outro día vixes que efectivamente houve unha manifestación para eso. Eso que ten que ver, nosotros non apoiamos unha manifestación... E toda a xente dicía que vosotros non coincidíades co tema iso. Te das conta? Eu indo a ti, por eso digo, non pode ser isto, que te digas eso. Non creo que saques a conclusión. No vamos a hablar del debate, de la manifestación hoy, del naval, del apoyo, no, porque si no se nos va el tema muchísimo y tenemos que ir cerrando este debate, y a mí me gustaría que la gente pues también supiera. Voy a dejar hacerle una pequeña, porque lleva un montón de tiempo sin hablar, vamos a dejar hablar un momento y luego hablamos de las conclusiones, ¿de acuerdo? De nada. No, Xulio, fixo un comentario sobre a Seguridade Social que é unha maravilla. Con 51 anos estou encantado que me chegue a xubilación, se chegou alá, encantadísimo. Pero realmente os datos están aquí. E vou dicir unha cosa, que sabes tamén, pero sobre todo a opinión pública. Este ano 2010 non se vai ingresar ni un solo euro no fondo de reserva, por primeira vez desde a súa fundación no 97. Ollo, Segundo, desde xulio de 2007 se perderon máis de 1,5 millón de cotizantes. 3 millóns solo cotizan mentras cobran o paro. A Seguridade Social está gastando un maior ritmo, o 7%, do que ingresa, 0. E o superávit se desplomou un 30%. En España, no ano 2009 se perderon en España 170.000 autónomos. Estos son datos reales, non se invento eu, por suposto que non. Quer dizer, non estamos a Seguridade Social vai perfecto. Non podemos engañarnos. Estos son datos reales, Xulio. Quer dizer, que aquí hai un problema moi grave, que realmente, que ahora que se acerca o Día do Traballo, que realmente que hai preocupación enorme de todos que estamos aquí na mesa representando uns colectivos, realmente, hai que poñer as cousas encima da mesa. Quer dizer, e non teño claro que heba pensións para todo o mundo dentro de 10 anos, non teño claro, para acabar, o tema este das pensións. Entonces, vamos a deixarnos de... Sí. Pero moi brevemente, señora A Velleira. contradición onde está? O das cifras, eu non teño cifras aquí, pero os estudios eso indican, por os compromisos do que é o fondo de reserva, precisamente a garantía que hai. Pero os que cuestionan eso, ao mesmo tempo son os que plantexan que hai que deixar de ingresar un punto, 2 puntos que son os empresarios. Eso sería unha barbaridade, eso é unha contradición, porque se o que ti argumentas o problema dos ingresos e hai unha parte que son os empresarios que
queren deixar de cotizar por lo que lle corresponde ao traballador, a verdade que a solución sí que é catastrófica. Pero a empresaria é fuente de ingreso de todo. O empresario non hai cobro, non hai pago, non hai nada. Pero son os... O empresario é fuente de todo. Se non hai empresario non hai seguridade social. Vale, vamos a hacer aquí ya ese pequeño parón. Non teño dúda ninguna. Por favor, señores. Ahora sí, ya que estamos los tres, hace un momento el señor Abelleira hablaba de lo de trabajar todos por un camino en esta comarca. Estamos aquí administración, empresarios y sindicatos. Para esta comarca, ¿por dónde pasa ese trabajo conjunto? ¿Qué medidas deben tomar cada uno de ustedes? Ya para concluir este debate. Bueno, casi Manolo que empece, bueno, como que... No, empezamos por este lado, bueno, por el orden que tenemos puesto. Sí, bueno, eu creo que ahora mismo, o que van a falar ahora mismo, o Plan Ferrol é unha boa unha gran medida, donde todas as partes temos que ir xuntos. Eu creo que é unha, eu contaba antes, que temos unha experiencia tremenda nesta comarca, como que aquí te pode sacar moi pa diante, porque intentar resolver desde aquí o problema de España me parece unha cosa ridícula. Eu creo que a comarca de Ferrolterra ten bastante peso específico para que entre as partes sociales todas se xunten e se traballen. E outra parte, bueno, non quero meterme nos líos de los dos porque están un pouco tal por o tema da Estano, que decir, no, me refiero que bueno, que queremos, no, me parece moi ben, é máis moi bonito o debate, pero creo que bueno, que o tema naval creo que desde que se perdeu, que empezaron outros sectores como no Río do Pozo, esa xente para facer estas empresas auxiliares que non dependían só do naval, creo que hai unhas extraccións tremendas e penso que se ha perdeu unha ocasión boa agora mismo por a presidencia de España na Unión Europea, donde se podía retomar ou facer un pouco máis, algo máis sobre o tema dos asteleiros, non? A mí me importa igual que sean asteleiros privados, públicos e privados, mitad e mitad. Realmente, nosos fillos, eu son fillo de traballo de Astano, e realmente meu fillo xamais vai traballar en Astano. Os sindicatos van por ese camiño, vamos a ir a privatización. Non me quero meter entre sindicatos e empresarios, pero bueno, desde o punto de vista noso, quizá un pouco de administración, creo que temos agora que xuntarnos todos, arrimar o hombro, e a realidad está aí. Hai uns problemas tremendos, a xente nos ven aos concellos a pedir traballo, pero non sabe que pasa, que os sindicatos, por un lado, ignorante, por exemplo, con ignorancia un pouco, pero bueno, que non lle dan respuestas que pasa, os empresarios están afogados porque realmente a crise é tremenda, e realmente, bueno, desde os concellos pedimos que o único que nos queda, que quería falar un poquinho, solamente un minuto, só o medio segundo, da formación, imprescindible. Desde os concellos estamos fomentando a formación tremenda, para que todos os rapaces que estén ahora mismo 14, 15, 17 anos, que realmente van ir ao paro directo, xa se isto non cambia, temos que darlle formación. A formación é fundamental. Non se fai albañiles traballando nas obras, se fan albañiles enseñándolle como se traballa albañil, con prohibición de riesgos laborales, con facéndolle uns estudios, porque o albañil tamén ten que saber, a veces, matemáticas e saber aritmética. Entonces, penso que a formación, e dos concellos a fomentamos 100%, gracias tamén aos cursos que nos dá a Xunta de Galicia e a Diputación. Entonces, quería desde aquí tamén decirlo no concello que a formación é o 90% que queremos ahora mismo para os rapaces que estamos aquí na comarca. O máis grande agora que temos é os PCPIs, que é entre a Consellería de Educación e a Consellería de Traballo, os varios concellos da ría, entre Fene, Ferrol, Narón, Neda, que realmente formamos a rapaces de 14, 15, perdón, de 17 anos que non teñen nin a ESO, onde iban quedar totalmente desfavorecidos, porque xa que o que non ten traballo, xa realmente a veces ten profesional, fíjate estes rapaces que non fan nin a ESO, que van a estar na calle vendendo droga en 4 días. Xa fixo un traballo moi grande, gracias tamén ás consellerías de Traballo e de Educación, e, bueno, aí en junio temos aos primeros de toda a comarca que salen agora. É dicir, para acabar, a formación creo que dos concellos é fundamental. En iso coincido con vosotros que é o que o futuro creo que dos grandes profesionales que podemos ter na comarca é fundamental. La formación es uno de los puntos por los que pasa el futuro de esta comarca en cuanto al trabajo conjunto de las tres entidades.